de vacas que temos aquí en Galicia, as mellores do planeta. Dá gusto o noso produto galego. E o certo é que estes días de temporal, Adri, están a dar moito o que facer co traballo do gando. Fíxate, pero é que en Viana do Bolo non hai tren de borrascas que pare e que poida. Coas vacas a Santiago, o gandeiro, naceronlle 3 xatiñas estes días. Son de raza limia e o certo é que, bueno, acostuman a vivir no monte, pero estes días, pois, Santiago levou as nais e as xatiñas a corte por risco de hipotermia. E nós quixemos vivir con eles esos primeiros momentos. Seguro que as xatiñas dixeron, mi madriña, pero sempre vai este frío. Agardamos que non. Estas xatas que estades a ver teñen moi pouquiños días de vida e malia que levan pouco neste mundo xa se tiveron que enfrontar a cousas ben feas como os temporais, non, Santiago? Sí, señor. Os temporales colleron os peores días do ano. Porque como estiveron estes días por aquí, por Viana? Moi malos, entre neve, auga, aire, de todo. E ti non o dubidaches, como viches que había neve, dixaches, teño que ir polos animaliños. No momento que a vin xa decidín, vin buscar aquí a veciños e decidín traelas para a corte. Porque elas sempre andan por fora, non, Santiago? Sí, están no seu hábitat por fora, estas razas son razas moi rústicas, moi fuertes, están mellor fora, pero era moito temporal, moi grande. Tes aquí a todos os veciños que che foron a axudar, que lles dirías? Pois darlle as gracias. Gracias, ante todo, gracias por axudar. É habitual que cando neva, cando fai frío, pois que fagas isto, de ir a recollelos ao monte? Home, é habitual, se teño un temporal grande, sí, home, por regla general, non ten mido así grandes temporadas, pero cando hai un temporal grande, sí. Porque que podería pasar se deixas as becerriñas ali? Pois que entren nunha hipotermia, non maman, están temblando, non se acercan a nai a mamar, pode vir hasta o lobo porque os colle máis indefensos, porque as vacas sueles apartar un pouquiño das outras, da manada, entonces quedan máis indefensas, o lobo pode atacar tamén. Como atopaches a estas pequenas cando as recolliches? Encontrei na entre a neve, tirada na neve, a recién nacida, ben se viu que acababa de nacer, entonces deu-me moita pena. Foron 3 as becerras que trouxeches dali, non? Sí. Cando pariron as vacas? Pois a primeira pariu o día de Ingrid, foi o día 23, creo, o día 23. O seguinte día 8 e o terceiro 8, colleron os temporales todas. Que razas son estas vacas? Porque vexo que son algo distintas. Son razas autóctonas, son limiás. E que características teñen estas vacas? Bueno, pois son máis rústicas, como veis, son máis fuertes, son máis esclavas, que se comportan mellor ante estas circunstancias do tempo. Adoitas adaptar mellor ao frío, pero ainda así estas becerriñas sonche moi pequenas, tiñan que vir para a casa. Claro, tú bueno ves, son moi pequeniñas, dache pena velas ali temblando, e podes ter unha falta, claro. Dicíamos que tiñamos 3, xa están bautizadas? Pois 2 están bautizadas, faltanos unha terceira. Como se chaman? A primeira Que naceu, Ingrid, a segunda que naceu, Rocío, e faltanos unha terceira. A ver, Ingrid, por que ese nome? Xa mo podo imaginar. Ingrid polo día do temporal, polo día que naceu, que chamaban a temporal Ingrid, por eso lle poñemos así. Esta que temos aquí máis pretiño, Rocío, por que? Pois mira, aquel día chamounos o programa de Hora Galega. Un programa, non sabemos cal é. O VG, Hora Galega. E desde ali nos dixo a presentadora que lle puñáramos como ela, como Rocío. E mira que bonita que é, É preciosa. Quédalle ben o nome. Quédalle ben. E faltanos unha, a terceira, onde a temos? Témolo por aquí, Santiago. Aquí está, mira. Ai, que cousa bonita, ainda non lle tendes nome. No. E non pensastes en ningún, non barallastes ningún? Isto non, deixo pola vosa disposición. A ver, compañeros, non sei que vos parece, pero é unha becerra ben bonita, parece espabilada. E aquí temos a unha muller guapa, traballadora, boa persona, que se chama Rosa. Gustache ese nome? Sí. Rosa é a nosa cámara, pero eu creo que lle quedaría tamén moi ben a esta becerriña, parecevos? O que vos digáis. Veña, pois queda bautizada. Xa, como se fai para bautizar as becerras? Nada, non temos cura, pero bueno. Facemos nós de cura. Podes facer ti de cura, Pois veña, queda bautizada no nome de Hora Galega como Rosa. Compañeros, aquí quedamos con esta maravilla de becerras e cas 2 rosas. Que pequenita. Que cousa máis fermosa, Rosa, Aquí en Ben Hora Galega fermosa. facemos de todo, Xa ata bautizamos. Faille honra a súa predecesora Rosa, que a nosa cámara, que tamén é unha muller ben fermosa.